E hoxe en Clave Social falamos de AGAELA, Asociación Galega de Esclerose Lateral Amiotrófica, que, por certo, está moi activa, evidentemente leva activa moitísimos anos traballando, pero é que aquí en Culleredo prontiño vai a celebrar pois unhas actividades, en concreto pois teñen previsto levar adiante unha serie de mesas informativas, porque se vai celebrar creo que casi un mes, non? Mellor que non lo diga ela, que é coordinadora, como decimos, de AGAELA. Nerea Amado, que tal? Moi bo día. Hola, bo día, que tal? Dicía, estades con unha semana ou un mes inteiro de actividades? Pois mira, comezamos esta semana e imos a ter prácticamente un mes. Empezamos este luns día 8, estivemos no Hospital Provincial de Pontevedra, o mércores estivemos en Santiago, na Praza do Toural, tamén no Hospital Universitario de Ourense. Hoxe estamos en Noia, no Concello de Noia, e mañá, como ben dixe, estaremos en Culleredo. As actividades van a alargar ata o día 12 de xullo, xa que prácticamente é un mes e uns diñas, sí. E que eu estaba, xa porque agora non tiña diante a documentación, sei que mañá tendes a mesa informativa, pero que ides ter tamén unha xornada de convivencia, me parece, pronto. Pero bueno, vamos a ir por partes, porque aparte tengo que agradecer a Nerea hoxe, porque ten unha xenda complicadísima esta mañá, e está hoxe pois atendendo a chamada de Radio Culleredo. Bueno, primeiro... Nada, gracias a vos, o principal é gracias a vos por querer darnos visibilidade. Nós facemos un oquiño dentro da xenda, por suposto, porque ao final pois tamén é darlle visibilidade tanto a enfermidade como a asociación, o sea que moitísimas gracias a vos. Nerea, o lema, me parece, de todos estos actos, a mí me parece moi chamativo. A ela existe, coñécela, é certo? Sí, pois é que ao final é co que nos atopamos, e que é verdad que nos últimos anos pois se gañou un pouquiño máis de visibilidade, pero é unha enfermidade totalmente descoñecida. Entón, pois, o que imos a tratar con estas mesas, o que estamos tratando con estas mesas, era chegar un pouquiño a realidade tanto das persoas que conviven con ela, pois, persoas afectadas, familiares, persoas cuidadoras, e tamén, pois, que coñezan un pouquiño os servicios que temos na asociación para poder axudarlles, pois, a afrontar esta situación, pois, da mellor maneira posible. E agora Nerea está en Noia, nesa mesa que teñen agora, bueno, que xa empezou hai un ratiño. Mañá en Culleredo, na Plaza Europa, a partir tamén das 10 da mañá ata as 2 da tarde. En que consiste esa mesa? Que ides facer? Mira, as nosas mesas informativas tratamos de que non sexa, pois, a tradicional mesa informativa na que a xente se achega ou nós nos achegamos a xente. Tampouco queremos ser pois nin invasivos nin moito menos, porque aparte sabemos que é unha enfermidade pois que xera moito rechazo xa pois simplemente pois polo concepto que se ten dela, non? Entón nós o que intentamos é que sexan unhas mesas un pouquiño máis participativas, que a xente pois poida, temos unhas actividades, unha ruleta con preguntas para facelo un pouquiño máis dinámico. Pois aparte tamén se facemos un pouquiño o xogo de se acertan as preguntas todas, damosles un detalle da gaela, pois tamén como un símbolo simplemente de gracias por colaborar con nós, e pois por ao final ter un pouquiño de interese na enfermidade, non? Tamén temos trípticos informativos pois con todos os servicios de AGAELA, con todos os trámites sociais que se poden tramitar pois con toda a enfermidade, un pouquiño tamén sobre os nosos proxectos, e en algunhas mesas tamén estamos tendo o noso merchandising, que, bueno, non sei se o coñeces, pero temos unha camiseta que nos diseñou o logo Luis Dávila, Davila, perdón, o diseñador non sei se coñeces, do Faro de Vigo. A verdade é que se volcou moito con nós, e o ano pasado diseñounos a nosa sachadora, Dora Sachadora, pon sachando na ela. A verdade é que temos moitas cousas novas, temos camisetas xa tamén do ano pasado, este ano sacaremos unhas novas de cara ao Día Mundial, temos bolígrafos, temos libretas, temos chaveiros, pois de todo un pouco para o que a xente queira donar, pois 3 euros, 1 euro, todo é ben recibido. Entón, pois, eso é a actividade que temos organizado para esta semana. Pero creo que en Culleredo pronto tendes outra actividade, unha xornada de convivencia, non? Sí, así é. De feito, mañá vai a ser a presentación oficial do cartel da actividade para o día 21, porque, bueno, estivemos un pouquiño calados ata agora, porque non queríamos adiantar moito. A ver si revelei un secreto, No, o secreto non era tampouco, que o Día Mundial levase celebrando moitos anos. O que pasa que sí que é verdad que durante 9 anos estivo celebrando en Cangas do Morrazo,
porque, bueno, estaba moi vinculado a un socio afectado da zona, entón celebrouse ali durante 9 anos, pero o ano pasado decidimos dende a asociación mover un pouquiño esta celebración por todos os municipios que cada ano serían un municipio de Galicia para poder achegalo tamén pois ás persoas que non poden tampouco desplazarse tanto e que teñan a posibilidade de poder achegarse. Este ano pois decidimos facelo en Culleredo porque ao final o Culleredo aí foi onde prácticamente naceu a Gaela, onde tivemos a nosa primeira oficina e onde actualmente temos, bueno, o noso domicilio o noso banco de produtos de apoio, que é un almacén que nos ceden dende o Concello, e o que estamos moi agradecidos polo que decidimos que este unha boa opción facelo ali para devolverlles tamén un pouco que les fixaron por nós. E, bueno, sabemos que estás un poquinho liada de tempo, pero para non enrollarte moito, en que vai consistir esa xornada o día 21? Pois mira, nun principio íbamos a facer, como todos os anos, unha andaina e unha carreira. O que pasa é que o Paseo do Burgo pois, está actualmente en obras, entón tivamos que reformulalo un pouco e dixemos, pois vamos a probar este ano así con unha cousa un pouquiño distinta, a ver se a xente pois se anima e como acepta esta nova actividade. Vamos a facer un xantar popular. Vamos a ter na esplanada de Culleredo, vamos a centralizar ali toda a actividade, vamos a estar na esplanada de Culleredo e vamos a ter unha pulpeira, que é a pulpeira de Camariñas, vamos a ter DJs, vamos a ter grupos de música tradicional, grupos de música pop rock, estamos tamén intentando organizar actividades para os máis pequenos para que poidan achegarse todas as familias. E, bueno, por agora creo que é un poquinho que che podo contar, pero sí, vai a ser eso, un xantar popular, tipo verbena, o que nos gusta aquí en Galicia, para tamén darlle pois un punto de vista un poquinho distinto a esta celebración. Bueno, iremos adiantando, iremos comentando evidentemente o que se vai a celebrar. Nerea, antes de rematar evidentemente pues, o principal, non, da entidade, porque todas estas actividades o que buscan é, como decías antes, dar a coñecer á poboación, sortear esa barreira. Falabas de non sei se agora dixeche mito ou tabú, é dicir, hai unha enfermidade, unha doenza como que creo que dixeche que xeneraba rexeite, que rechazo, quizáis o que xenera un poquinho de medo, non, entre a xente que non está afeita. Eso hai que derrubalo, non? Ese muro. Sí. A ver, eu máis que nada creo que o que as persoas que lle xera rechazo, que son persoas que ao final tamén coñecen un pouquiño a enfermidade, saben pues, de algunha persoa conocida, algún familiar ou que igual tiveron que vivir nos seus propios fogares. Entón, entendo que ao final é unha enfermidade que si a tiveches que ter cerca ou a viviches ti de cerca, que ao final che xere un pouquiño de rechazo, pois porque ao mellor te trae a malos recordos de como tivestes que vivila durante todos estes anos. Sí que é verdade que é unha enfermidade totalmente devastadora e entendemos que a xente pois ao final non lles guste tampouco que lle recordes pois cousas malas, non? Pero é iso que te dicía, que nós coas mesas tamén o que intentamos é darlle un punto de vista diferente, que sepan, a quen non sabe de nós, que sepan que estamos aquí, que lles axudamos, pois ofrecemos asesoramento, acompañamento, apoio, atención especializada para todo Galicia, o sea, non só en Coruña, que é onde temos actualmente a nosa oficina en Santiago, nós ofrecemos a atención en todo Galicia, e tamén iso, poder achegarnos a eles e que sepan que estamos aquí e que para o que precisen vamos a intentar axudarles en todo o que estea nas nosas mans. A Nerea Amado, que é a coordinadora de AGAEL, a Asociación Galega de Esclerose Lateral Amiotrófica, que celebra este mes pois as súas actividades para coñecerse, que estará en Culleredo pois con esa xornada de confraternidade do día 21. Mañá, mesa informativa onde atendes ao final? Na Praza Europa. Imos estar na Praza Europa aí no Burgo, dende as 10 da mañá ata as 2. Que se acheguen, acheguen, 12:30 facemos a presentación. Que se acheguen, decía, bueno, que se acheguen sin medo, pero que se acheguen, que se acerquen, non? Sí. A ver, non tampouco é que a xente tamén ten medo que lle pidas algo, nós non pedimos nada, simplemente que nos escoiten, se queren colaborar, evidentemente toda a colaboración é ben recibida, cada aportación, por moi pequena que sea, nos axudanos un montón, porque ao final, pois, as atencións ás persoas con ela, pois, son caras, a fisioterapia, a psicología, entón non sei o que intentamos. Todo o que recaudamos nós vai destinado aos nosos socios afectados,
para poder darlles un servicio de calidade, tanto pois o que che decía, tanto sesións de fisioterapia como atención psicolóxica, temos terapia ocupacional, temos traballadoras sociais. Ao final é o que che digo, nós non pedimos nada, non queremos que a xente teña medo, porque como que te acercas e non teño nada, non queremos pedir nada. Nós só queremos que nos escoiten, que sepan que estamos aí, que a enfermedade existe, que se o necesitan, que nos contacten, que no que poidamos lles imos axudar e vamos a acompañalos durante todo o proceso, sempre que eles o queiran, porque, bueno, tamén hai persoas que hai que respetar que non queiran que esteamos aí, pero finalmente é eso que che digo, que se o necesitan nós estamos, é o único que queremos, que nos escoiten, que sepan que estamos aí por si en algún momento chegan a necesitar. Por certo, aparte de en esa mesa informativa mañá, toda a mañá na Plaza Europa, normalmente como se pode contactar con a Gaela aquí na zona de Culleredo? Mira, pois nós temos unha oficina en Coruña que está en Espazo Amizar. E se non pois temos o noso contacto, temos na nosa página web, que é agaela.es, na que poden atopar todos os nosos teléfonos de contacto, as nosas direccións, e se non pois nas redes sociais, estamos en Instagram, en Facebook, estamos en Twitter, bueno, que agora é X, se non nos queren chamar por WhatsApp tamén atendemos, non temos problema. Pois nós encantados de poder botar un poquinho unha man coa divulgación destas actividades de Agaela e agradecer a súa coordenadora, a Nerea Amado, hoxe facernos un oco. Moitísimas gracias, te deixamos para que podas seguir coa xornada e de moita sorte con todos os proxectos. Gracias. Moitísimas gracias a vos por darlle visibilidade e intentar axudar a remar o ombreiro un pouquinho e intentar axudarnos na visibilidade desta enfermidade. Moitas gracias, estamos en contacto. Imos informando sobre o día 21. Vale, moitísimas gracias.